Bueno, boas, gracias por esos aplausos aí o que se arrancou. Creo que é músico, non é? E outro máis de Comoxo, se vai a falar alguén de Comoxo, creo que é outro representante da creatividade de Comoxo. Entón, gracias por esos aplausos así para romper un pouco o xeo inicial. Grazas por vir, porque hoxe fai unha tarde estupenda para andar por aí ao aire libre. Grazas porque ademais cambiamos de sitio, cambiamos algunha das persoas do programa que non pudo vir precisamente por este tempo tan raro no que vivimos, que tuvemos que cambiar o lugar polos aforos, tuvemos que deixar de contar hoxe con Mario, de Hola Xon Mario, porque estuvo en contacto cun positivo, está na casa encerrado. Entonces este é un tempo raro no que vivimos, pero digamos que hai constantes ou cousas que continúan igual. Unha delas é a enorme creatividade, o enorme potencial creativo e cultural que temos no Concello de Boiro. Desde fai moitos anos xa, eu xa levo traballando máis de 20 anos no Concello, xa son unha persona moi maior. Desde fai moitos anos intentamos poñer en valor esa creatividade xoven, esa creatividade de xente moza, que durante todos estes anos fixo cousas chulas no noso Concello, fixo cousas creativas, fixo cousas de todos os ámbitos artísticos que vos podades imaginar. Moitas desas persoas, ou algunhas delas, para min bastantes delas, chegaron a ser profesionais, algunhas delas están hoxe aquí, outras son promesas, como as que hoxe tamén estades aquí entre o público, e hoxe do que se trata, unha vez máis, é de poñer en valor a creatividade que hai en Boiro, e de falar un pouco tamén de como esa creatividade, que teríamos que facer entre todos, entre as institucións, entre o público, entre as propias creadoras, para que ese talento non emigrara, non tuvera que marchar, para que ese talento pudera quedar aquí, facer vida aquí, e, polo tanto, facer que o noso pobo mellore tamén, porque eu creo que a creatividade, a cultura, pode ser un dos polos de desenvolvemento do noso Concello. Eu creo que podría selo, e despois falaremos de como podría selo dunha maneira, pois eso, mellor. Si podedes coller o teléfono ou podedes incluso tamén apagar os teléfonos para o que queda de mesa. Entonces, vamos a empezar por Charo, vai haber unha pequena presentación de cada unha das persoas que están aquí nestas butaquiñas e despois vamos a facer unha mesa na que, por suposto, podedes participar todas as persoas que viñestes hoxe. Decía ya antes así a elas un pouco de coña que hoxe podía ser como un programa de tele que se titulara Que fue de 14 años despois, porque fai 14 anos fixemos un catálogo de novos creadores da Barbanza, no que Charo xa estaba aquí. Según pon aquí, bueno, teria que buscala, Charo aparecía neste catálogo con 19 anos, en primeiro de xornalismo, sendo unha promesa xa da escrita, aquí aparecía xa con cousas escritas, aquí aparecía que xa colaboraba con Nova Barbantia, que a Asociación Barbantia na súa sección juvenil, digamos, e que xa daquela tamén colaboraba con Aturuxo, con aquel local que xa non existe. 14 anos despois, Charo é unha profesional super boa da escrita, da fotografía e dun montón de cousas máis que nos vai a contar ela. Entonces, contanos, Charo, 14 anos despois, que foi de ti? Non sabía que iba a haber este repaso dos 14 anos, estou flipando con que pasase tanto tempo. Pero estou moi contenta de estar aquí tamén, así que obrigada a todas as que estades. Faime moita ilusión polas caras coñecidas e tamén polas novas, non? Porque sí que houve un tempo pois que estudei e que estive vivindo noutras cidades. Agora mesmo son autónoma e dedícome aos servicios de comunicación, tanto foto, teño como, bueno, estudei fotografía e xornalismo, entón teño unha parte como de servicios comunicativos de textos e aí teño unha, o sea, o artístico, non? A miña chave principal, cando viña a falar como nese rol de servicios creativos ou cousas artísticas, para min aí había unha chave fundamental que era a perspectiva de clase, é dicir, entender que non é un aura a que consolida a artista, sino que son unha serie de prácticas que se poden conseguir ou non en función dunha situación económica, non? Entón, efectivamente, para eu poder desenvolver as partes máis creativas ou máis libres da miña actividade, tamén fago ou tuven que facer outro tipo de actividades que digamos que se adecuasen máis ás cousas do mercado. Dentro diso estou moi satisfeita porque sinto que a maioría dos servicios que fago pois están en coherencia co que eu quero facer. Tipo, todo o que escribo en galego,
fago servicios constantes para algunhas asociacións ou cooperativas, por exemplo, para o Portal Galego da Lingua. Despois, isto tamén me permite ter espacios como de militancia ou de activismo, non? Como que hai tamén así unhas liñas moi sutís nas que creo que tamén temos que estar moi alerta para non entrar en dinámicas de traballar gratis, que pasa todo o tempo, non? Ou de bolsas de explotación e cousas así, pero sí que hai proxectos nos que podemos buscar aliadas, que para min tamén é a chave, non? A chave para ter clientas ou para ter socias ou, bueno, para ter persoas coas que poder desenvolver tamén económicamente esas actividades, non? Así como militancias, eu comentaría, por exemplo, unha revista de fotografía na que participo, Caleidoscópica, de fotografía online, que podes buscar, caleidoscópica.gal, un periódico en papel, en mensal, Novas da Galiza, donde somos unha asamblea de xornalistas que facemos traballo totalmente autónomo. De feito, aproveito para convidar o Concello para que se suscriba, para que apareza na hemeroteca da biblioteca, por exemplo, da Cachada ou así, non? Como tamén nesa liña de apoiar os proxectos independentes. Porque ademais a prensa, pois xa sabemos como é, non? Que está basicamente subsidiada polos poderes públicos cando non son grandes empresas e, bueno, pois é unha oportunidade, non? Para poder traballar dunha forma libre en prensa. Esta parte comunicativa, non? Tamén traballo, por exemplo, para a ACT, para a Liga de Trañeiras, son a speaker, cando volvades ás regatas, pois estarei ali na voz desde o Peirao. Bueno, iso, non? Podo facer obradoiros puntuais de fotografía, redactar textos, pois a veces redacto textos para unha axencia, para un artesán que fabrica instrumentos de música tradicional. É dicir, intento sempre elaborar contidos que para min sexa enriquecedor, non? De alguna forma, que me interese e que me sinte identificada coa proposta. E despois, na parte de fotografía, teño un proxecto xa máis persoal que desenvolvín eu, que se chama Unha Cualquer. É un proxecto de retrato individual, basicamente a mulleres, focado no empoderamento. Son retratos feministas, basados no empoderamento, no autocoñecemento, como esa cousa de, para alén dos servicios máis de eventos ou así, pois poder traballar desde a performance un pouco, desde a partir dunha entrevista inicial, bueno, intentar que cada unha se describa a si mesma, non? Ademais, pois nun momento no que a imaxen ten tantísimo peso na nosa sociedade, está construída dunha maneira tan violenta, especialmente contra as mulleres, non? Entón, pois para min este é un proxecto que fago directo, digamos, para as clientas, e tamén do que estou moi orgullosa, no que tamén as aliadas foron estratégicas, esas amigas ou esas amigas de amigas ou esas familiares que son as que están aí para, ao final, bueno, estar, quer dizer, facer unha economía circular de alguna forma, non? E sustentável. E como así último detalle, despois cando estexamos na parte do coloquio, pois xa podemos ampliar, tamén me molaba facer fincapé na idea de pôr en valor o propio. Ou seja, que creo que tamén hai unha hexemonía cultural que pon en destaque unha serie de estéticas, de servicios, de valores, e que creo que nos podemos levar a contraria, non? Levar a contraria, refírome, por exemplo, traballando normalmente no noso idioma, eu fago normalmente, de feito, fago con ortografía internacional, e non tive ningún problema con iso, non? Hai moitas empresas ou moitos proxectos ou moitas autónomas que continúan porfiando en facer as cousas en español, cando eu penso que é perder un valor engadido, non? Que teríamos aquí. E igualmente, pois, con recursos estéticos da nosa cultura, con recursos, bueno, con calquera tipo de recurso cultural, non? Porque, ao final, a cultura pode ser todo tamén. Bueno, creo que hasta aquí, non? Porque xa me estaba metendo moitísimos detalles. Paso ya... Un aplauso para Charo, moi grande. Obrigada. Porque Charo ten doble ou triple ou máis méritos no sentido de poder vivir da súa creatividade, do seu oficio, de poder facelo con ese discurso, ademais, que non é o cómodo, digamos, para quen se poda contratar. E non sei se todo o mundo sabe que é ortografía internacional, por se podes explicar. Escribo en portugués. Eu escribo en portugués porque sería a forma normal de escribir o gallego se non estivésemos dentro da administración do Reino de España.
Entón, ademais, penso que é unha riqueza, porque non é por nada, pero hai 250 millóns de persoas que tamén escreven portugués. Entón, a xente que pensa que a partir de Pedrafita é un problema, seguramente que podría replantexalo con esta cuestión, non? Sí. Bueno, pois nada, seguimos no debate, falando contigo, e agora seguimos con que foi de Triángulo de Amor Bizarro, 14 anos despois deste catálogo de novos creadores e creadoras do Barbanza, porque xa en aquel 2007 Isa, que estaba aquí, xa aparecía tocando aquí na NASA, nun concerto que fixéramos de presentación na Sala NASA en Compostela, na extinta Sala NASA xa, que fixéramos un evento que tamén estuvo Charo, por certo, recitando poesía. Fixéramos un evento de toda esa creatividade xoven que había en Boiro en aquel momento, ano 2007, levámola a Santiago e fixemos un evento de creatividade boirense na Sala NASA. Chamábase Non Solo Tuning aquel espectáculo, como para trasladar unha imaxe cara fora, non só do macarrismo e do tuning, que eran algunha das identidades que nos atribuían. É unha pena que hoxe non este Mario, porque el ten un termo que é boiridade, que é a boiridade, non? Que é o que nos identifica, cal é a imaxe que nos transmitimos cara fora. Nos levamos casi 20 anos traballando en que unha das imaxes que nos identifique cara fora sea a mocidade creativa, sea a cultura, sea unha imaxe que para min é sempre positiva, é sempre enriquecedora. Temos moitas imaxes, a imaxe do mar, a imaxe da conserva, a imaxe do turismo, as que poidades imaginar. Mario fala moito deste tema, e eu creo que a creatividade e a cultura é outra das nosas identidades, da nosa boiridade. Reforzar esa identidade eu creo que nunca é negativo, sempre é positivo, como decía aquel entrenador do Barcelona, ou ao revés. Entonces, Triángulo de Amor Bizarro leva polo menos estes últimos 14 anos, que non lo digan eles, vivindo da música, vivindo profesionalmente da música. E iso é outro meritazo, porque é super difícil, non lle vamos a quitar a ilusión a toda a rapazada, moita rapazada que hoxe aquí que quere vivir da música, que están, por exemplo, no colectivo A Costa Nosa, que está aquí tamén representado, podedes facer... Pois Triángulo de Amor Bizarro é un grupo internacional, xiras de un mes enteiro por México, xiras por Europa, recoñecidísimo grupo que sonan nas emisoras españolas e de todo o mundo, e que viven en Abanqueiro. Así que, por favor, que nos conten como fixeron nos últimos 14 anos. Bueno, boas tardes, primeiro, agradecer a Alberto e a toda a organización, porque estes eventos son importantísimos para a cultura e que se fagan con máis regularidade posible. Isto anima a xente e ao final é o que move o pueblo. Bueno, pois nós somos un grupo, está Isa, máis eu somos o 50% de Triángulo de Amor Bizarro. Os outros componentes non son de Boiro, por tanto, por isto non está aquí, que están en Lugo e Coruña. Nada, nós montamos o grupo no ano 2004, pode ser. Empezamos o grupo como creo que hai que empezar os grupos, en plan de sin ningún tipo de plan estratégico, solamente pasión, ganas de reventar musicalmente o que sea, e facer de loitar contra as generacións anteriores, e facer a túa música que aplaste todo, o sea, digamos, esa sensación juvenil de que tens que facer un grupo, ese é o que tens que manter ao largo da toda a vida como músico. Creo que ese é o único importante, é o que che fai tirar hacia adiante e todo eso. Bueno, entonces eso, nós empezamos co grupo, desde moi principios afincámonos aquí en Abanqueiro, onde temos a base, onde compoñemos, temos un pequeno estudio. É un sitio alucinante para levar unha vida así dispersa como a nosa. Claro, podes ir á Praia de Mañón, pasar unha mañán por ali, ao mellor corres unha canción, ao mellor non, ao mellor paseas, faz deporte, volves á casa, escribes. E a vida de músico realmente é esa, non hai moito máis. Eso, depois salir de xira. Agora, como estamos co COVID, pois logo 2 anos aí un pouco encerrados, como todo o mundo, pero a nosa, digamos, o noso estado natural solo ser 2 anos de xira continua, agotamento, visitar cidades, países, e despois, pois, volver a Banqueiro, estar un ano facendo un disco novo, e volver a repetir o ciclo, digamos, hasta onde dure, porque ao final na música creo que é moi importante vivir o día a día, que non se perda a pasión e onde chegues, non plantearte tampouco máis
É que como é un sector tan extraño, tan complicado, incluso dentro da propia cultura, que o importante é disfrutar o día, punto. É unha cousa que moitas veces non o faz, sabes? Porque cansaste, nas xiras son ultra agotadoras. É unha cousa que crea moito estrés, está sempre con a mesma xente, surxen moitos problemas de convivencia. É que ao final é como un matrimonio de 4 personas, é unha cousa a veces horrible. A veces é increíble, pero a veces é horrible tamén. Entonces, o importante é que cada día que subes ao escenario, cada día que te podes facer unha canción e non che sale, que é a maioría dos días, pois non olvidar o por que empezastes nesto, sabes? E aí, pois, o camiño que sigas, disfrutar do camiño, saber que algún día parará, algún día terminará. Nós hasta ahora tomamos a suerte, pois, eso, de que, sin saber como, desde 2007, pois, empezamos a vivir da música de forma profesional. Aquí seguimos, espero estar dentro de 10 anos igual, hasta agora, pois, disfrutando do camiño. Podedes aplaudir tamén. Vou poder falar máis. Moitas gracias. Podedes aplaudir porque é super meritazo vivir da música en xeral. Os Heredeiros da Cruz que coñeceredes, que é o grupo así como máis coñecido, que por certo tamén ten moito vínculo con esta zona, non viven exclusivamente da música, eles sempre o din. Guadi Galego, que é a artista galega agora máis recoñecida, é profesora de primaria. Moita xente que se dedica, bueno, Eva tamén o pode decir, da música, e Triángulo de Amor Bizarro como unha referencia de como salindo, tocando tamén para aquí, pero salindo hacia fora, un grupo profesional de tantos anos, é un super meritazo. Entonces, moi ben merecido ese aplauso. Que ese grupo vivan a Banqueiro, para min, é un orgullo tamén. Entón, da Banqueiro, ahora vamos ao interior, Muiñeira de Interior, e vamos a Comoxo, porque sí que é certo que cando fixemos todos estes proxectos de recoñecemento da creatividade moza, ao final tende todo a levar unha estética un pouco urbanita, ou polo menos a min sale así todo un pouco urbano, non? Está todo asociado á música urbana, as tendencias todas urbanas. E o noso país non é que sea maioritariamente urbano, o noso país é maioritariamente rural. Entonces, que haxa unha experiencia tan chula en Comoxo, que se chama Comoxo Organics, que vai a explicar Ana así en un minuto, verdad, Ana? Un minuto e medio, o que lle dé. A min chamoume moito a atención desde un inicio a experiencia de Comoxo Organics, que se non a conocedes invito vos a que vos metades no Instagram e a que sigades. Para min, sobre todo, unha experiencia de comunicación alucinante, de como a través da comunicación en redes sociais, e non só a través da comunicación, non só vendendo fume, que decía ela que hai que llo di, senón a través, bueno, ela o que fai é quedarse no confinamento, que o explicará, e darlle unha volta de comunicación ao que fai seu pai, que está aquí tamén, desde fai moitísimos anos, que é producir kibis, que cambia para de arriba a baixo a estética, a imaxe que se traslada de Comoxo para o mundo a través de que Ana entra aí a traballar, non? A facer ese proxecto. A parte trae xente de toda Europa a través do Workaway, dun sistema de que a xente ven a traballar aí, e conecta a aldea de Comoxo con toda Europa a través de todas unha serie de persoas que veñen aí a vivir unha experiencia e a levarse Comoxo no seu corazón e a falar de Comoxo por Europa adiante. E a min, que eu identificaba, falábamos antes da boiridade, non? Eu identificaba a comoxidade con ca taberna de Comoxo, que estaba genial, que era unha desas bellas tabernas que vende de todo e tamén ten bar, que tiña unha terraza que miraba así a serra dunha forma panorámica alucinante, e para mí Comoxo era esa taberna e non moito máis. Bueno, a xente tamén boa que había ali na asociación de veciños, pero non me daba máis sensación. Sin embargo, sigues Comoxo Organics e agora parece que Comoxo é o lugar máis cosmopolita do mundo, porque hai xente de toda Europa, xente moza que lle está dando unha alegría nova á aldea, que lle está dando unha revalorización para a xente bella que vive ali, que ve que ven a xente de fora e que valora o que ali se fai, e que valora os kibis, e que se saca o selfie with the kiwi, que creo que é unha das claves da comunicación, que salen as señoras falando en gallego e en inglés, mezclado todo para a Europa toda, desde Comoxo. Me parece unha experiencia chulísima que nos vai a contar ahora Ana Santiago. Pois eso, Comoxo Organics, bueno, como di miña nai, é fume no aire, pero eu penso que é moito máis que eso. Para min é unha iniciativa a favor do desenvolvemento do rural
e agricultura sostible, pero, bueno, eso que o traballo todo fixeron os meus pais. Meu pai plantou kiwis no ano 86 e levamos toda a vida vendendo os kiwis a Kiwi Atlántico, que é o noso intermediario. E, bueno, xa todos saberedes que o rural abusan de nós, do sector primario, paganlle fatal. Entonces esta cuarentena inspirounos a máis dun, por exemplo a min. E nada, eu estaba na casa e estábamos ca horta, vía a miñas irmáns en Barcelona que só podían ir ao balcón e dicía, buah, é que nós aquí temos un paraíso. E entonces dixen, vou facer unha cuenta de Instagram e empecín a vender fume, como di miña nai, pero parece que ese fume está gustando demasiado. Eu penso que podemos facer algo. O que pasa que, claro, bueno, decirlle á xente xoven que sí que hai que facer algo porque o campo está quedando abandonado. O sea, a xente, os señores que veñen á miña casa sempre din, boa, é que a Agra de Comoxo, cando faltemos nós, que vai vir traballar todo isto? Porque é un montón de traballos, son todos silveiras, eucaliptos, e non é nada máis. E aquí dase de todo, traes a uns daneses, boa, isto é el paraíso, solo por ver un naranxeiro cheo de naranxas. O sea, temos moitísimo potencial, temos o mar ao lado. Eu penso que, o sea, hai que xuntar e facer algo, porque senón isto vai quedar a monte. E, bueno, o de Workaway, que ao mellor moitos de vós non sabedes o que é unha plataforma de voluntariado. Eu criei unha conta fai 3 ou 4 anos, porque, bueno, cando fixen Erasmus, meus pais estaban aquí solos, dixen, bueno, necesitan alguén, xa non só axuda, porque a xente daqui é moi, que mentras eu poda non fai falta axuda. Entonces dixen, bueno, para ter algo de compañía, tal, e creín unha conta e empezaron a escribir un montón de xente que querían vir a aprender de agricultura sostenible, tal, e nada, a xente está gustando moito, aprenden, xa non só aprenden eles, aprenden meus pais recetas vegetarianas, veganas, 4 palabras en inglés, en italiano, e non sei, eu penso que o intercambio cultural é moi importante tamén para nós, para a xuventude, ver o que hai fora, para traelo para aquí, para explotar, porque temos un paraíso que está sin explotar. E nada, non sei se tendes alguma pregunta, porque eu vou falar en público. Son moi novata nesto. Un aplausazo. Aí hai un entusiasta fan de Comoxo Organics, non sei se é de Comoxo Está ali tamén. Jacopo. A Giacomo é un workaway, un aplauso para Giacomo tamén, para que vexades que... A Jacopo estou a ver se o convenzo para que compre unha finca aquí en Comoxo e traia búfalas e a facer mozzarella parravicini. Que falaste E se non a xente daqui, eu penso que nos temos que animar, porque xa non só é agricultura, o sea, pódense facer proxectos de arte. Eu, o ano pasado, en enero, fume á casa dunha artista na Coruña que se chama Castelo Estudio e fun a facer workaway. O que veñen eles a facer a nosa casa, funo facer eu. Filipe vive no rural e vive do arte, o sea, fai esculturas, trae a xente que fan talleres de cerámica, de ilustración, agora meteuse tamén no arte ecolóxico, como está tan de moda e tal, pero eu penso que se poden facer moitísimas cousas. Mozzarella, podese facer viño de kiwi, o sea, hai un montón de cousas que se poden facer, pero claro, o sea, a nós o que nos fai falta, eu penso que é tamén financiación, porque por eso a xente está collendo a maleta e índose, porque ao final todos queremos unha vida medianamente boa e ter, o sea, os cartos ao final é o todo, e se non tes cartos non podes facer todos estes soños que tes realidade, así que... Moi ben, Ana, xa te está saltando o turno, xa estás entrando na mesa redonda, aínda falta Eva por falar. Solo quería decir que dentro deste que foi de... todas as que estades hoxe aquí presentes, estades en algún momento tamén impresas en algunha destas revistas. E Ana, eu non o sabía, pero ela díxome que é esta nena que aparece aquí cando tiña 5 anos, que esta foto saqueilla eu, xa traballando, e xa daquela tiña vínculo co eido artístico porque participara en aquela performance que fixéramos para presentar no 2005 esta revista. Entón, mira ti se non nos conocemos xa de toda a vida. Así que, moitas gracias, Ana, e seguimos falando do que estabas agora abrindo, pero xa na mesa redonda. Entón, ahora xa vamos con Eva Triñanes, da familia Triñanes, que máis? Triñanes Romero, porque están aquí os dous, non vamos a deixar a ninguén atrás, verdad?
Entón, xa de unha familia e dunha tradición tamén moi cultural, con moito valor, como que representa Astelio Estriñanes e Gerardo, pero Eva ten o seu proxecto propio que se chama Charlatana, que é unha produtora, unha cooperativa de artistas que empeza fai canto tempo? Poucos anos, 3 anos e un COVID, e que realmente a mí dá má sensación desde fora que xa está bastante estabilizada, que ten un traballo xa bastante regular, e que está no Cabo da Cruz, e que ademais representa artistas boirenses tan bons tamén como Sabela Quín, como Benja, o fillo de Eva, ou como os Lacazans, onde tamén está Figui, e outros boirenses. Temos un montón de potencial creativo en Boiro, somos unha potencia, como di o amigo Xurxo Souto, e Boiro tamén, e Eva agora desenvolve pois, unha produtora que leva a esos artistas boirenses e incluso a outros que non son de Boiro, que tamén hai fora de Boiro, tamén hai artistas, non? Entón, contanos ti, Eva. Hola, bueno, encantada, grazas ao Concello por invitar a Charlatana e a min en este caso representando aquí, e moitas grazas ás compañeiras polos proxectos tan interesantes que presentaches aquí. Pois eu, bueno, como contaba Alberto, formo parte dunha cooperativa de artistas e como cooperativa que somos, se me permitides, vos a falar un pouco tamén das miñas compañeiras, aínda que non sexan de Boiro, porque considero que o seu traballo é moi importante. Eva, arrima o micro para que te escoite mellor. Arrimo máis, así? Agora me escoitades mellor? Vale. Pois as miñas compañeras, bueno, Charlatán é unha cooperativa, como dixemos antes, nace no ano 2017 para dar cabida un pouco as inquedanzas de 4 persoas que estamos vinculadas de algún xeito coas artes escénicas. As miñas compañeiras son Marta Ortiz, que é unha narradora oral e tamén estudiou magisterio, Brais Gutiérrez, que é narrador oral, músico, clown, polifacético, non sabe o rapaz, e Isaac Rodríguez, que é o creador da compañía de Novo Circo, Peter Pan Payaso. E logo eu, que son, bueno, eu estudei economía e fixen tamén produción e son a encargada de distribuir e producir os espectáculos que crean estas compañías. Isto foi, digamos, o serme de como naceu Charlatana no ano 2017. Ao principio nós só creábamos e distribuíamos os espectáculos das nosas propias compañías, que tiñamos compañías tanto de música como de narración oral, Novo Circo e teatro familiar e para adultos. Co tempo todo isto foi cambiando, fomos crecendo e fomos incorporando a novas artistas, como comentou Alberto, algúns grupos de música que son de aquí de Boiro, e tamén traballamos con compañías do resto de Galicia. O xeito de traballar de Charlatana, cando nos decidimos crear esta cooperativa, intentamos traballar, bueno, a veces moita xente me pregunta a razón de por que unha cooperativa ou se é difícil traballar nunha cooperativa, porque normalmente tendemos a ser moi individualistas e a considerar que o traballo, pois, sin un xefe, digamos, é máis complicado de levar a cabo. Obviamente ningún traballo é fácil, todas as persoas que traballan saben que ningún é fácil. O cooperativismo ou levar a cabo, sacar adiante un proxecto no que 4 persoas, a súa opinión é completamente igual e válida das 4, é complicado moitas veces, pero tamén eu considero que é moi productivo e que nos fai moi fortes. O noso modelo de traballo, basicamente, nos intentamos que cando algunha das socias ten unha visión diferente a outra ou propóñense dúas ideas que de primeiras poden parecer contrapostas ou que non se poden aunar, o que intentamos é desas dúas ideas sacar unha idea nova que nace a raíz da outra e que casi sempre, polo tempo que nos levamos traballando, esa é a mellor. Ninguna das dúas ideas orixinais é a mellor na maior parte dos casos. Entón, eso, bueno, eu como veño do cooperativismo e do asociacionismo, quería tamén facer fincapé en todo o que nos está pasando neste tempo. A cultura e nós dende as artes escénicas vimos de sufrir unha grande crisis como calquer outro sector, evidentemente, pero quería agradecer de algún xeito un sector que para nós foi moi importante cando comenzamos, porque entrar no sector cultural galego con unha nova distribuidora que ninguén coñecía, que non sabía moi ben o que facíamos, é un sector moi pequeno
e no que casi todo o mundo se coñece e que traballa moito en función de distribuidoras. Tamén se fai moito un traballo moitas veces de venda de espectáculos un pouco casi a porta fría, de como se fósemos comerciais que temos que ir a venderlle a alguén, non importa moi ben que espectáculo, como se fóramos a vender móviles ou tornillos, e a veces a min eso me resulta un pouco frío. Entonces nos decidimos, en vez de facer esta proposta no noso primeiro ano, crear 2 espectáculos propios que digamos foron como nosa carta de presentación para que o público pudese coñecer e os programadores pudesen coñecer os nosos valores ou o que nos queríamos transmitir co noso proxecto. Nos pretendemos facer espectáculos que, dende o debate e o espírito crítico dentro deles, poidan transmitir valores que para nós son importantes, como son pois a igualdade, a economía circular, a economía social de onde nos vimos, e o reciclaxe, o cuidado do medio ambiente, porque ademais espectáculos tamén na cooperativa facemos obradoiros didácticos e traballamos moito con AMPAs e con colexios. Entón é moi importante para nós que nos espectáculos poidamos transmitir todos estes valores que nós temos e que consideramos moi importantes. Outros deles tamén é fomentar a nosa lingua e a cultura galega dentro dos espectáculos. A nosa carta de presentación foron 2 espectáculos, que é o Concerto Punk Infantil, que é música infantil para cativas, e Matrioscas, que é un espectáculo contado e cantado por 2 mulleres que conta historias de mulleres reais que normalmente non se lle sole dar voz. E quería facer fincapé en unha cousa que no primeiro ano para nós foi moi importante o apoio das asociacións, porque tanto Matrioscas estreouse aquí no Concello de Boiro, no local que tiñan a Asociación Unión de Muchachas, e o Concerto Punk Infantil foi estreado na Sala Rebullón, que é unha sala que forma parte da asociación da comunidade de montes que teñen no Concello de Mos, que a mí me parece un exemplo maravilloso de como unha comunidade de montes ben xestionada pode aportar tanto á sociedade e á cultura. Entón, simplemente facer fincapé neso. O sector cultural ven dun momento moi complicado, pero o asociacionismo aínda máis. A nós, cando empezamos, axudáronnos moito, tanto creando cultura, eles contratan, dinamizan calquer tipo de asociación, non só de mulleres, de patrimonio cultural, de calquer tipo de asociación. Entón, están vivindo un momento moi complicado porque todas estamos pasando por un proceso que non temos tempo, moitas veces non temos diñeiro, e as asociacións son xente que traballa 8 horas, coida da súa familia e logo se vai pola noite ao seu local e fai programacións e nos chama as artistas e se ocupa de que todo isto se dinamice. Lembremos do traballo que fixeron, que o están pasando moi mal porque volver á normalidade vai a ser moi complicada para elas, e como elas sempre nos axudaron a nós, creo que é importante que nos seamos conscientes de que é un gran valor para a nosa sociedade e que poidamos devolverlle eso de algún xeito, pois participando con tempo ou igual pagando unha cuota dunha asociación que teñades no pobo ou, na que vos sintades máis cómodas, que moitas veces perdemos non, ou pagamos a cuota do Netflix ou do Spotify, e me parece moi importante que poidamos devolverlle isto á sociedade de todo o traballo que elas veñen facendo por nós. E creo que xa botei aquí un discurso. Non sei, logo se queredes preguntar algo. Sí, outro aplauso. Gracias. Decía tu irmán que estabas nerviosa, menos mal que estabas nerviosa, senón... Bueno, ti tamén sales aquí na revista, como dixen, estades todas aquí representadas, aquí tamén nunha presentación que fixéramos tamén desta potencialidade creativa colectiva que temos, aparecían, ademais de Triángulo, aparecía Suso Santa María da Pousada, aparecía María Magán da 12, aparecía xente de Sonaxe que leva a Escola de Música, Pablo Chouzo polo audiovisual, a xente do Lloboi, Juancho Ares e Moai como diseñadores de interiores, que tamén son creativos que viven aquí, Juancho agora vive en Vigo, pero que viven aquí da súa creatividade e da cultura. Por eso que insistimos tantísimo que a creatividade e a cultura pode ser un polo de desenvolvemento do pobo, non só a nivel social e persoal, que por suposto eso é o primeiro, sino tamén económico, empresarial e de desarrollo local, que é un pouco do que levamos falando todos estes anos. E a quinta parte invitada non pode estar aquí. Primeiro era Ola Son Mario, como
tamén especialista en comunicación en internet, e tamén remeiro, que ten aí unha dualidade moi chula de contar. Está na casa porque contactou con algunha persona positiva, non pudo vir. E despois falamos co Bachelato de Artes, ou por extensión ca xente dos institutos, porque nós temos un proxecto desde fai todos estes anos que nunca se acabou de concretar, pero vai se concretar en esta legislatura, verdad, María? Que é que nos faltan estructuras fixas e firmes para canalizar toda esta creatividade. Toda esta creatividade que vimos durante todos estes anos, que podedes ver publicada nestas revistas, que vemos hoxe aquí e que vemos moi ben representada na xente que vindes, na xente máis nova, están tamén aquí a Irmán Sollero da Ría Lab, e Alba, e máis xente. E toda esta creatividade tería que ter como un canal, algún medio que estuvera estructurado como está un club deportivo, por exemplo. E nós temos xa os mimbres, penso, por exemplo, temos un bachelato de artes, único en Boiro para toda a comarca, temos outros institutos que traballan tamén moi ben a creatividade, como o Instituto da Cachada, a través do Club de Antifaz. Bueno, temos a base da formación regrada. Despois temos o Concello con un montón de iniciativas que podía servir de laboratorio, de experimentación, de creación, de apoio a xente nova que está querendo facer cousas como a xente da Costa Nosa. E despois temos o viveiro de empresas nunha terceira fase que sería a fase da profesionalización. Se somos capaces de darlle unha forma a todo eso como se fora, poño sempre o exemplo do club deportivo, como se fora un club deportivo onde os rapaces entran de pequenos, vanse desenvolvendo e despois hai algúns que salen profesionais, outros non, pero polo camiño todos aprenderon uns valores como os que falaba Eva e unha serie de cousas. Se somos capaces de generar unha estructura fixa, será moito máis fácil que cos anos vayamos gañando en que toda esta creatividade latente que vemos que existe poda ter as súas canles de apoio e de investimento en creatividade. E iso pode ser aínda máis, convertir a creatividade e a cultura aínda máis nun polo de desenvolvemento do noso Concello. Entón é xusto este momento onde lle dou a palabra á Concelleira de Cultura para que ela diga que opina desto e empezamos xa a ronda de debate no que teremos que falar ou queríamos pedir a opinión de que debíamos facer dentro do Concello e por extensión de outras institucións ou de outros ámbitos da vida que non sean os institucionais para que precisamente isto se consolidase e a xente tan boa, tan creativa como a vos non teña que emigrar, non teña que marchar, teña oportunidades aquí. Así que, María. Hola, boas tardes a todos e a todas. Moitas gracias por estar aquí. Antes de nada, disculpar ao alcalde, que era o que tiña que estar hoxe aquí, pero por motivos da xenda pois non pode estar, e estou eu, en representación do Concello. Eu hoxe máis ben estou aquí do INTE, estou encantada de estar aquí, porque si ben desde que estou aquí no equipo de goberno, Alberto poderá decir, estou encantada de que cada miércoles que nos reunimos surda algún proxecto e algunha iniciativa sobre todo para fomentar máis se cabe a cultura que temos ao rededor. Un destes proxectos era sempre darlle visibilidade a nosa xente, a xente de Boiro, porque hoxe vemos aquí unha mostra, pero hai moita máis xente que de alguna maneira pois lanzouse ao mundo da cultura de moitas maneiras diferentes e hoxe están aquí presentando os proxectos e aquí xente máis nova escoitando, que tamén pois xa con algún xa teño algunha reunión de algunhas ideas, de algún proxecto que sempre me foron traendo e que quedaron parados polo COVID, verdad, Alba? Esperemos que en algún momento pois vexan a luz pouquiño a pouco. Eu decir que estamos aquí para tratar de que as vosas ideas vayan adiante dentro das nosas posibilidades. Intentaremos apoiar todo o que nos veñan solicitando de alguna maneira. Nada máis, noraboa a todos por esa trayectoria que levades e que empece o debate, que é o interesante, non? Xa estamos no debate. Todo en continuo debate, e ti tamén tes moito que decir en canto a eses compromisos ou esas cousas que se quedan non é poñerche contra a parede, porque eu creo que non é porque estes diante, sí que é certo que se está amosando ahora unha vontade real de apoio á cultura claramente expresado nos dos últimos anos, que non sobra decirlo tampouco. Entón, Ana, volvemos a ti porque abriste este...
o debate xa cando falabas de que poderíamos facer, como se podería artellar algún sistema para que no voso caso, que aínda é tamén doblemente difícil, que é a revitalización do rural, houbera posibilidades, porque ti, por exemplo, estás nunha casa que sodes 3 irmáns, dúas están fora, están vivindo fora. Sí. Eres ti a Esperanza Blanca de Comoxo e queres quedar aquí, queres desenvolver aquí o teu proxecto, que necesitarías, que botas en falta? Sí, a ver, eu non sei moi ben porque son, xa vos digo, nova, estoume iniciando nesto, pero, o sea, polo que escoito por outros, sí que a financiación é algo que non se axuda moito. E despois, non sei, a min gustaríame facer algo así como un agroturismo diferente, porque o turismo rural aquí sempre estuvo enraizado a comprar, o sea, ti tes o teu proxecto, tes cartos, amañas todo, despois ven patrimonio, tes que ter máis cartos. Entonces, ao final, normalmente quen fai o turismo rural suele ser ou xente xa cerca da xubilación ou xente que ven de familias de bens e eu non son unha desas persoas. Entonces, non sei, eu penso que tamén habería que cambiar e facer un tipo de agroturismo, combinar, porque ao final temos moito que explotar, o sea, temos o mar, temos o monte, temos cultura, enseñarlle as nosas tradicións, enseñarlle eso, como se cultivan as cousas, porque hoxe en día casi todo o mundo se vai para as cidades. Eu penso que o teletraballo, hoxe en día co teletraballo, pódese facer moitas cousas dende o rural, pero eso que tamén teñen que mirar, o sea, eu falo desde o punto de vista do rural, que sempre nos tuveron así un pouco máis abandonados, que, por exemplo, en Comoxo non temos fibra óptica aínda. Entón, esas cousas, o sea, hai que ir empezando a mirar un pouco máis polo rural, pero claro, o sea, eso non está da nosa man. Bueno, pero sí que está na nosa man expresalo, verbalizalo, poñelo en común, en aberto. Está sendo gravada esta sesión e vai a ser colgada en internet, entón todo o que digades vai estar tamén entendido como unha demanda. Eso que acabas de decir, de que todos os lugares teñan fibra ou todos os lugares teñan conexión a internet, é unha demanda super básica e importantísima. Ademais, porque eu penso que agora, co teletraballo, poderíase acabar ca España vaciada, esa que tanto se fala, ou a Galicia tamén, porque... Así. Sí. Sí, e ademais aquí na costa, que é o que che digo, o sea, acabas de traballar, vas te dar un chapuzón á playa, vas a surfear, o sea, hai millóns de cousas que facer, e a xente estáse pirando, porque aquí non hai traballo, non hai... Ademais, abusan de ti, casi todos os meus amigos están cunha feuga, cobrando 600 euros ao mes. O sea, é unha pena o que está pasando, pero eso non está das nosas mans. Entonces, o sea, non sei, eu, por exemplo, dime de conta que co do Instagram, como Moxo Organics, parece que lle está gustando a moitísima xente, escríbeme xente do estranxeiro, quero comprar unha propiedade en Comoxo, eu, Dios mío, pero isto é para tanto. Entonces, non sei, a comunicación, o que decías ti antes, que sí que é moi importante, e o que falaba tamén, que non me acordo o teu nome. Pois eso, que as cooperativas tamén eu penso que se deberían traballar máis, porque aquí, o sea, eu noto tamén no rural a xente é moi individualista, que, non sei, parece que cada vez nos parecemos máis ao modelo americano, envidiamos o coche do veciño, esas cousas. Eu penso que se nos xuntáramos todos podían salir cousas moi, moi guais. Moi ben, ese aplauso espontáneo. Bueno, pois agora quería darlle a palabra a Charo sobre o que dixo Ana de eso non depende de nós. Ti crees que depende de nós que as cousas melloren? Sí, eu creo que sempre, sabes, sempre, como dicía Castelao, non? Que a obra está a facerse aínda. E creo que é interesante ver o poder colectivo do que estás a facer ti, precisamente, non? Sin ao mellor un apoio institucional previo ou outras propostas. Sí que creo que hai moito, o sea, o tecido social creo que é o estratégico. Despois, este tecido social, se hai unhas institucións decentes, pois apóiano. De feito, cando comentabas agora, efectivamente, eu creo que parte da miña traxectoria ou da miña digamos, do terca que fun en manterme nesta traxectoria, non? Que en parte foi por uns privilexios de que puden ir mantelo, pero tamén porque iba vendo pequenos estímulos ou pequenos alicientes que decían, bueno, se cadra sí que se pode, non? Desde haber unha revista municipal, nun momento
moi nova, non? No que mellor podía non confiar na miña capacidade pois para escrever, pero si se me apoiou municipalmente, pois mira, foi suficientemente bo como para que aquí se quixese, non? Os libros que publiquei foron premiados tamén, foi gracias a premios que eu teño libros publicados, creo que este é basicamente o principal método de publicación de libros neste país. Bolsas, axudas, é dicir, pero efectivamente pareceme moi boa idea eso de que haxa un récord, non? Que haxa un continuum, que non estés nunha bolsa coa ansiedade de pensar, e pro ano onde vou quedar, ou que vou facer, ou así. Eu creo que efectivamente Eva colocaba un piar que é o asociacionismo. Unha sociedade organizada xa fai, porque o Estado son as persoas tamén, Entón, ao final, pareceme moi interesante non colocar unha entelequia, non, de quen están facendo, quen están gobernándonos, non, porque aquí, antes de que viñese o Estado, durante millóns de anos, o ser humano viveu ben, ou depende como pudese, o Concello é a asamblea do Concello. Entón, os recursos son os recursos de todas. E aquí, se hai 3 asociacións, ao mellor xa podemos facelo entre nós. Eu, se sei que quero comprar kibis, vou ir buscar a ti. Se ao mellor ti necesitas un espectáculo para un grupo que che vende turistas a Comoxo, pois pode ser ela que che organice. Se xa nos poñemos en plantal, montamos o gran concerto internacional aquí con Triángulo, non? Pero, sí, eu son bastante optimista no sentido de que podemos facer, do potencial que temos, non? E isto sin caer en ningún tipo de falacia buenrollista de querer e poder e emprender e triunfar e tal, porque isto é mentira. Quer dizer, a maioría dos emprendedores son fillos de ricos, entón, se efectivamente ti tes unha familia rica, xa che montan todo, xa che subvencionan, e entón hai persoas con 20 e pico anos que están moi ben situadas no empresariado, pero se as analizamos como axentes, sociolóxica e económicamente, dámonos conta de que eso é mentira. E pareceme moi interesante decir que é mentira para que despois non nos frustremos as outras pensando, joder, entón somos menos listas, ou somos menos guais, ou somos menos valentes, non. É que ao mellor ti tes que estar traballando nun súper mentre faz isto a outras horas, ou exactamente como nos clubs deportivos, como fai a xente do club de remo daqui. Porque non están a ganar por estar no club de remo, veñen da batea e van remar, e compiten ca xente que gana e que vive diso, non? Entón, eu nese sentido non me quedaría só na reclamación, que me parece fundamental, O sexa, se están aí a traballar cos nosos impostos e para nós, hai que cumplir. Pero hai que cumplir por decencia. Ahora, nós tampouco é que mo fajan, que mo dean, que me tal. Eu teño que implicarme para saber o que é meu, non? Porque se eu non participo, que lle pido á obra, non? Entón, creo que hai un exercicio de responsabilidade colectiva. E nesa responsabilidade colectiva está o potencial de todo, está o potencial do mundo. Aí podemos facer o que queiramos. Entón, bueno, non sei, esta mesma iniciativa pareceme como super emancipadora, no sentido de pois coñecernos, saber a quen podemos recurrir, saber tamén a quen non recurrir, non? Isto tamén é moi interesante, pois se sabemos, non sei, sabes, pois que hai unha empresa que explota animais, ou que hai unha persoa que ten as traballadoras nunhas condicións fatais, ou que hai xente que vende masáns que veñen de Argentina, xa non é porque sean ruíns, é que é insostible. Entón, creo que, bueno, todo que sexan espacios de posta en común, medios de comunicación, volvo a repetir o que suscriba o Novas da Galiza, o periódico, non? Pero, eso, como, sí, espacios para comunicarnos de maneira libre, independente e empoderante no sentido de decir, aquí a xente foi a que a xente traballa 8 horas e non das a 8 porque alguén o peleou, porque era ilegal. É dicir, que non é só o que se pode, é o que se pode conseguir. Moi ben, Charo. Moi ben. Escoitarte sí que é emancipador, así que, insisto, queda grabado, movede os vídeos que quedan en YouTube para que se escoite máis xente que os que estamos aquí. Rodrigo, queres decir algo de que condicións botas ti en falta ou que se podría facer? Ti eres alumno da Escola de Música, penso que, non sei se o deixastes ahora, pero fostes alumno da Escola de Música de Boiro, hai unha escola de música, hai uns locais de ensaio, hai unha serie de equipamentos que se foron facendo, hai, se non unha escena, sí que un fervello musical aquí, unha tradición. No último acto que fixemos na AVE falando de todo isto, veu Manolo Gago, que é un supercrack da comunicación e da cultura galega, que é de Palmeira, e falaba de que non é casualidade de que aquí estemos hoxe aquí e todos estes anos estemos falando da creatividade e da cultura do noso lugar, que non é casualidade, que é un fío histórico, de que vende máis de 100 anos atrás e que se vai trasladando casi
no ADN, no sentido de que se hai escritores rianxeiros, se hai movimento na Pobra ou se hai cultura que vamos favorecendo década tras década, eso irá se trasladando a través das xeracións, irá quedando. Se un ten pai que fixo barcos de madeira, o mellor ten algo máis de espírito cultural que outra persoa e poderlle transmitir ás súas fillas que tamén poderán facer algunha actividade desde unha asociación, e todo eso vai se trasladando de xeración en xeración e vai xerando un fío histórico que vai xerando unhas condicións, pero digo eu que o mellor podemos tamén ilas mellorando, ir xerando estructuras que as favorezan, que as apoyen. Ti a nivel musical, que botas en falta, ou como crees que se pode vivir en Abanqueiro e ter un grupo a nivel internacional? É un pouco o que distí, realmente a cultura é o arte que se vai convertindo nas seguintes xeracións, convírtese pois eso, en cultura popular, incrústase como no ADN, así, nadie vende, sabe, todo ven de atrás, todo ven tal, vas dando forma, e por eso é importante que haya un tecido cultural, que haya unha actividade cultural constante, entre que sea pequena, sea grande, é importante que haya ese rum constante, esa cousa que se vai facendo cousas continuamente. Claro, barrendo para casa vou falar dos concertos, non? É dicir, a xente fai música porque ve a outra xente, escoita a outra xente facer música. Se non hai concertos non hai xente que poda, sabes, a que podas ver con a cercanía que des tipo, vou non tentar eu. É certo que, a ver, durante moitos anos en Boiro, por exemplo, non se fixeron, non se coidaron a mellor moitas cousas en canto a que, por exemplo, nas festas de Boiro foi sempre só orquestas. A min as orquestas gústame, non son para nada, todo o contrario, pero sí que é certo que sempre botín en falta unha música, a mellor non para a maioría, senón tamén para as múltiples minorías que hai, que ao final que é o que tamén nos identifica como seres humanos, tamén o que nos separa de outros, e ao final tamén o que nos une, que cada un poda desarrollar a súa personalidade. Entón, parece moi importante que haya eventos culturales, non só de música, sino absolutamente de todo, que toquen tamén, que non sea só, pois, a película máis famosa, o libro bestseller, o número 1 dos 40 principales. Eso xa chega a xente por sí, non fai falta o mellor potencial o de parte tal, pero eso. Eu recordo cando nos empezamos que había un festival que en Boiro que se chamaba o Zarbanduxa, pode ser, sí, non? Ese festival, si houvese seguido, ahora sería un festival pues, coñecido a nivel nacional ou internacional, porque os festivais que empezaron nesa época sí que se provocaron nos povos pois que de repente o povo a mellor sea coñecido en moitos lugares por eso, por non falarse eso da xente que trae, o turismo que trae, a xente, sabe, todo o que igualmente esos concertos. Mira, creo que temos a sorte de que en Boiro de que hai unha sala de concertos que nivel tope, que é a Pousada das Ánimas, pero que non haya máis eventos, sabes, máis que solamente a propia iniciativa privada que a veces é contra vento e marea. Nós tuvemos a sorte, por exemplo, de tocar en Boiro despois de moitos anos. O ano pasado tocamos aí en Curbera, a mellor levábamos 10 anos sin tocar en Boiro. Realmente para que as bandas salan, para que as bandas tal, ten que haber esa actividade. Eu recordo eso, a anterior vez que tocáramos en Boiro fora nas festas, pode ser. Acordaste, sí, tocaste nas festas que aquí en Quibito unha noite que chovía moitísimo, e sí, con Nayo Alinri, e tocaste no centro social que sale nesta revista antes, sí. Pero o que recordo moito desa época que era cando había moitos grupos de chavales dos locales de ensayo, eran sabes, bandas de xente xoven que tiña acceso a poder ensayar, a poder tal. Al final facer unha banda é unha cousa que é eso, tens que ter un local, tens que xuntar a xente que teñas con certa afinidade, que te podes levar ben, depois claro, o material, é unha cousa que podes facer ao mellor sabes, da noite para mañán, un proceso que son anos de tal, e realmente que esa infraestructura que exista é moi importante para que salga, en plan non salen
As setas salen no monte porque salen no monte, pois as bandas salen onde hai tamén ambiente para ese tipo de tal, igual que os escritores salen onde hai ambiente cultural de escritores e os periodistas e todo. Eso é importante, creo que ese tecido exista, se desarrolle, sea unha cousa que alimente a xente, que inspire a xente a mostrar a súa creatividade tamén. A veces é moi difícil. Pode ser unha persoa moi creativa, pero non encontrar o momento, sabes? O momento adecuado para decir, pois ora vou facer eu. Nos na época o grupo, cando foi formábolo en Coruña. Por qué? Porque non nos coñecía nadie, podíamos expresarnos como sin medo a, sabes, a que se rían de nós, vamos, básicamente. Pero eso, realmente, se ves que hai xente facendo eso no teu pobo, pois ti animaste a facelo, igual que cos deportes. É dicir, a xente fai deportes porque ve pois que a cultura é exactamente o mesmo. Como hai hoxe aquí, ademais, Deba, despois do xa palabra, como hai, queres decir algo agora? Como hai hoxe aquí, polo menos 2 colectivos, haberá máis, perdonadome o resto, pero polo menos un colectivo que é a Costa Nosa, que está sendo... Bueno, que veu ali xunto do noso centro social a pedir axuda para constituirse, para contarnos o que estaban facendo. A mí me gustaría tamén que eles dixeran algo neste debate, si eles que piden, que votan en falta. Tamén está a xente da Real Lab, se vos animades a intervir desde o público, pois tamén facemos a conversa así un pouco circular. Alguén se atreve? Se non, hai un artista que acaba de sacar un par de vídeos aí últimamente que tamén pode falar un pouco. Mira, ven hasta aquí, por si non entra o audio. Non importa, ven hasta aquí, se non entra o audio. Dádelle un aplauso que bastante fai o home para... Sí. Buenas. Bueno, yo soy artísticamente conocido como J. Justin y bueno, mi nombre personal es Jacobi. Pertenezco al colectivo A Costa Nosa, que llevamos poco tiempo activo, pero como bien dijo Alberto, ahora estamos pues intentando crecer poco a poco, y quería preguntar, pues en base a nuestra propia experiencia, nuestra actualidad, pues que nos deis o que nos guiéis un poco en el camino, pues que nos deis o que nos guiéis un poco en el camino a la hora de afrontar, pues eso, acontecimientos, experiencias laborales, sociales, pues todo esto, el mundo que rodea todo esto, que ya acabamos de escuchar, pero eso, profundizar un poquito más en el aspecto pues de la creación de un colectivo artístico, etcétera, etcétera. Quien sea, en este caso, pues, de nuevo el artista, pero bueno, quien sea. Claro, vosotros, desde aquí de Boiro, bueno, claro, ¿cómo vedes vos? Es decir, realmente, para vos, sabes, como ¿qué haces o tendes vos? Me refiero, é vos complicado, vos, sabes, buscar concertos, sellos, sabes, chegar aos medios. Bueno, a ver, nosotros estamos en un proceso inicial que es de creación de contenido, tenemos una página web y a través también de las redes sociales pues un poco propagamos nuestro contenido y las creaciones que venimos haciendo y tal. Y es un poco pues ese nuestro método de promocionarnos, no sé si te refieres a o tal, va un pouco por aí. A ver, que eso, a ver, pero ao final eso é todo constancia, todo, ao final tencia sabes, de músicos, sabes, de tal, eso xa o que dinamiza, o que fai que, sabes, que outros se fixen, vai vir xente a mellor máis nova, que se non asistírades, sabes, non se lle vai a ocurrir, sabes, non se vai a plantear facer eles algo, entonces eso xa é a importancia, é o tecido que se crea entre todos, realmente. Eso, ao final, pues, que ao final é unha cousa que se fai, que farás eso primeiro por puro gusto, por puro que vos gusta o que facedes. Ese é o camiño, si pode ser infinito, pode ser tal, pero é que eso, en plan, ánimo, que isto é moi complicado, pero creo que agora co COVID é ainda máis difícil, pero é importante eso, velo mellor, sabes, a uns meses dentro de tal, facer proxectos continuamente, mira,
É dicir, nós sacamos o último disco ano pasado, xusto a semana que se cerrou todo. Levamos traballando 2 anos nese disco. E claro, de repente pois foi plan de todo o que levamos planeado durante o último plan de todo se nos caeu, o sea, empezaron a caer concertos, de repente foi quedar a cero. De repente en plan de, que facemos? Ora, pois desarrollar, sabes, outras cousas, facer outras ideas, facendo outros proxectos, levar moitas cousas en paralelo, sabes, xa neste sector xa un pouco como é, arrancas moitas cousas e acabas moi poucas, propia naturaleza sabes, eso, faces cancións e acabas unha. Y esto ya es una pregunta personal. Antes hiciste una referencia a nivel conceptual, que creo que dijiste que a nivel del artista, ¿no? De nivel de escribir, y que dijiste que pues a la hora de escribir una carrera, o no sé qué venías diciendo, como que faltaban conceptos, o no sé muy bien a qué te referías, o si me puedes volver a aclarar la... ¿Cómo? Perdón. Antes pues hiciste una referencia a nivel artístico, no sé qué nombraste no sé qué concepto, no sé si va en relación pues a la propia creación de la carrera del artista o algo. Bueno, ¿cómo se puede trabajar o qué de importante es el concepto en base a un trabajo artístico? ¿Lo es todo, supongo, o el concepto en sí? É unha búsqueda constante, eso é decir, é unha que día a día vas probando. Eu creo que no sector creativo o para nós o realmente máis importante foi primeiro, asumir que a maioría das cousas que faz ou intentas facer son unha merda. Pois eso, si de 10 cousas que intentas saleche unha que estés contento, eso é, vamos, xa é, vamos, eso é así. Todo ao final é unha cosa que requiere unha sempre tens que ter como unha especie de conversación interior contigo mismo, unha especie de sabes, de subirche a moral, porque é unha cousa que sempre arriba abaixo, a veces ves todas esas cousas completamente imposibles. É dicir, mira, nós a mellor de repente nun mes vennos todo mogollón, de repente todo estupendo, e despois estás a mellor 6 meses que non hai nada, sabes, que non hai nin chamadas, nin cerras cousas, nin se che ocurren tal, parece que non avanza. Sempre pensei que realmente, digamos, a vida para ser músico é demasiado larga, por eso as carreiras musicales suelen durar tamén uns anos moi determinados, sabes? Porque é tamén unha cousa moi intensa, porque realmente emocionalmente é unha cousa moi intensa. Entonces eso, eu creo que o primeiro que realmente creo que tens que un pouco, o sea, falo de ver, é dicir, non ter medo ao teu propio fracaso, porque a maioría do tempo estás fracasando. Por eso para facer un disco tras 2 anos, porque é dicir, ao final faz 10 cancións ou 9 cancións, media hora de música, 40 minutos de música, 2 anos. Eso faz a conta basicamente facer unha canción ao mes. Facer unha canción ao mes é dificilísimo. Ainda que estés todos os días. Tamén coprogramaran nas festas de Boiro, non só para generar espacios alternativos de música alternativa para esas múltiples minorías das que ti falabas, sino que ademais eses espacios alternativos non os programes solo o técnico de cultura, que por moi listo que sea, como é o caso, non ten por que sabelo todo, e a cidadanía ten dereito tamén a programar e a codecidir dos cartos e das institucións que son de todas, como decía Charo. Entón, se houbera posibilidade de facelo este ano, porque non sabemos se vai poder ser ou non, a nosa liña ou a nosa vontade, que o diga María ou ratifique, é a de seguir nesa liña, de generar espacios alternativos tamén, ojalá que foran maioritarios, pero por ahora sean alternativos, donde non só haxa música local e alternativa a esa maioría das orquestas, sino que a propia xente tamén poda programala, que a min iso me parece ainda un plus a maiores de democratización, non? Entón, non sei se Eva queres dicir algo ao respecto desto da música que estábamos falando, se non, vamos a ir xa pechando, a non ser que alguén teña tamén algunha outra pregunta. Eva? Bueno, non sei se... No, bueno,
recoller un pouco, vou aproveitar facer aquí un pouco de familia, si me permitides, porque como el recolleu o proxecto este de Amores Prohibidos, creo que se chamaba, o traballo que fixeron Ana Moreiras na Cachada con ese proxecto, que falábamos antes do importante que era que a educación e o asociacionismo. Ana Moreiras xunto coa compañía Chévere fixeron este proxecto que se chamaban Amores Perros. Eu coñecía, creo, o sea, non o recoñecín agora, pero coñecía a Xacobe, porque tamén a miña irmá participou en ese proxecto, que está ela aquí tamén, ela agora está estudiando cine, e tamén outra rapaza de aquí de Boiro, que é Sara, que tamén participou en ese proxecto e estudou cine tamén. Entón, para ver o importante que é o que se fai dende a educación, dende o asociacionismo, dende as institucións, para crear logo o que el contaba, pois grupos de... Eu lembro tamén, por exemplo, todo o que se facía en Leña Verde. Aquí supónse que isto é talento xoven, pero xa non somos moi xóvenes porque estamos como lembrando tempos pasados todo o tempo. O que se facía en Leña Verde, por exemplo, moitos dos grupos de agora que falábamos, como os Lacazans, creo lembrar tamén, non tiña tanta relación, pero a Agorafobia tamén, se crearon moitos desos grupos en ese entorno. Entón, bueno, plantar semillas e logo florecen, non ten moito máis. Totalmente, eu creo que o que nos faltou e do que estamos falando hoxe tamén é de generar esas estructuras, ese canal para que a xente poda, que eso sea un continuo, non que non sea un pico de creatividade que se dá nun momento histórico determinado, sino que haxa unha estructura na que a xente poda, eso, desde a formación regrada nos institutos, pasando pola experimentación que pode favorecer o Concello, ese laboratorio de creación que se podría generar de forma estable, e despois conectalo ca parte profesionalizante para que precisamente toda esa xente na que se invirteu tanto non marche, porque se facemos todo o esforzo previo, que é o que está pasando en xeral, de formar as persoas, o Estado, as institucións ou como lle chamemos, está invertindo na formación pública de toda esa xente para que despois, no momento da profesionalización, esa xente teña que emigrar, é unha doble sangría, a emocional e a económica, porque é un tirar os cartos. Entonces, a nivel creativo, tamén deberá haber algunhas estruturas que pecharan o círculo, e que a xente tamén tuvera oportunidades profesionalizantes, e aí é onde podería entrar, por exemplo, o Viveiro de Empresas, que é unha institución máis que temos agora e que non tiñamos daquela. E así poderíamos generar unha estrutura que, polo menos, eso, dera a capacidade de que ti puderas entrar por unha porta e salir pola outra, tendo facilidades de chegar a ser profesional, se é o caso. E se non, todo o camiño intermedio será igualmente favorecedor. De eso era do que falábamos antes, do que queremos construir de novo, en unha nova etapa dese continuo histórico do que falaba Manolo Gago, que aposta en valor e o recoñecemento da creatividade e da cultura como un dos factores de desenvolvemento do noso povo. Se ninguén ten ninguna outra pregunta, vamos pechando. Sí. Así, ademais, tens que pechar ti, Marioto. Bueno, por recoller un pouco o que se foi comentando aquí. Comentaron antes da creatividade, da constancia, de que hai que seguir loitando, a xente xove que non se canse, que aposte, que desean ao mellor pois sale unha canción, como dixo aquí, ou centros de proxectos que podes facer, que eso nos pasa a moitos, e ao final pois só sale un, non? Pero si a constancia. É algo que tamén se comentou de que non esperar a que nos dean todo. Entonces eu o que si comprobei desde que estou aquí é que en Boiro hai moitísimo potencial, que moitas veces falamos de como canalizar todo eso, de crear sinerxias entre o turismo rural, entre a cultura e, sobre todo, a outra pata que tamén que estamos intentando traballar, que é a educación. Eu creo que son tres patas importantes que hoxe están aquí representadas de alguna maneira, de maneiras moi diversas, e que nós temos que dar, como diste Alberto, as institucións un pouco de pulo e de ansia a esta xente que ven sempre cos seus traballos, cos súas iniciativas, que nos traen propostas que son moi chulas, que a nós nos gustan moito, pero que hai que tratar de canalizar para que non sea un pouco de caos e darlle a todo o mundo unha oportunidade. A mí pareceme interesante esta primeira charla debate que hoxe fixemos aquí, que non sei a primeira, que lle demos impulso a todo isto, a xente nova, que é algo que eu si me gustou sempre desde o principio, tratar de ter algo, de darlles
pois un mimo, un cariño estando aquí de apoio. Aproveito tamén para decir que tes aquí o concelleiro de turismo que lle vayas pedindo algo que está ali atrás o meu compañeiro Raúl, que che tome nota para eso que dixestes antes, que me parece moi interesante e que nós tamén temos que tratar de colaborar dentro das nosas posibilidades. Entón, hoxe aquí creo que hubo unha exposición moi bonita que nós temos que ter en conta para o noso traballo e que intentaremos, pois eso, crear o que antes ben explicastes, Alberto. Moitas gracias por estar aquí, pola vosa exposición e polos que viñestes hoxe. Esperemos que isto continue. Xa sei que queres acabar. No, debías acabar ti por protocolo. Un aplauso para María Concelleira. Pero como foi un acto tan emotivo hoxe, onde todo o mundo estaba aquí en las fotos del ayer, hoxe tamén queríamos acabar sacándonos unha foto de grupo, se vos parece ben, e quería tamén invitar a Isa, porque hai unha amiga súa aquí que se chama Susana Fernández, que nos pideu entregarlle a Isa un ramo de flores en agradecemento a, bueno, pues a vosa relación. Entonces, con esa cosa tamén tan emotiva e tan bonita de entregarle al artista el ramo de flores, pues quería, por favor, que nos sentáramos aquí e nos fixáramos unha foto. Se vos parece, facémonos unha foto de grupo e podemos facela como fan os grupos de música, sacando o público detrás e así queda unha foto chula. Veña.